Ola, boa tarde a todas, todos e todes. Hoxe, 8 de marzo, é o Día da Muller. O Día da Muller traballadora, da directiva, da empregada doméstica, da muller escrava da súa familia, da empregada sexual, da vítima do machismo, da muller racializada, da mal chamada tola, da discriminada, da feminista e incluso da que di non selo. Hoxe é o Día de todas as mulleres, por iso reivindicamos os nosos dereitos perdidos frente aos abusos recibidos por parte do patriarcado. Exiximos máis igualdade no mundo laboral, mesmo salario polo mesmo traballo, máis presencia nos cargos directivos e máis representatividade en todas as disciplinas. Queremos corresponsabilidade no fogar, que os cuidados non recaian tan só nun lado, liberarnos da culpa mal asumida pola educación patriarcal e ser libres. Reclamamos unha educación igualitaria, onde se dé a valor ao contido e a forma, onde todas as persoas teñan os mesmos dereitos e a mesma accesibilidade, onde o feito de ser muller non supone un hándicap para conseguir os propios objetivos. Unha educación onde teñamos referentes que nos permitan romper o teito de cristal. Non queremos que se sigan perpetuando os roles de xénero, nin hipersexualizando as nenas dende idades temperás. Pero, sobre todo, exiximos máis respeto cara á saúde mental en xeral e das mulleres en particular. Queremos que a perspectiva de xénero se teña en conta para realizar os diagnósticos, os seguimentos e os tratamentos das persoas. Non queremos ser xulgadas, non somos nin tolas nin histéricas e non nos queremos agochar. Somos mulleres con trastorno mental, pero tamén somos activas, dinámicas, amigas, irmás, nais, compañeiras, traballadoras, cuidadoras, aventureiras. Somos persoas. Xa moitas mulleres foron silenciadas ao longo da historia, por iso hoxe, 8 de marzo, berramos ben forte e para que se nos escoite. A loita é nosa, mulleres libres e unidas. Moitas grazas.